Ola, son Monse e douvos a benvida a Bulideira. Bulideira somos unha empresa que nos dedicamos á confección a medida do traxe tradicional galego. A parte da venda de traxes, tamén dispoñemos dun espazo para que os nosos clientes poidan atopar todo o necesario para o mundo do traxe tradicional. Tamén contamos cun servizo de aluguer de traxes para nenos e adultos, especializándonos en traxe tradicional para ceremonias, a reproducción de pezas antigas e a conservación das técnicas antigas de bordado. A nosa finalidade é a conservación do traxe tradicional galego. Pódesnos atopar na rúa San Lázaro 108 Baixo,